E para despedir o ano non poden faltar, ou sí, porque cada un despide o ano como quere, pero as uvas xa están a prezos que superan os 5 euros o kilo nalgúns mercados. Unha das posibles orixes da tradición di que a fomentaron os propios produtores logo dunha colleita de uvas moi abundante a comezos do século XX. Aínda a día doxe estas uvas brancas do Val de Vilanopón, Alacante, son as que máis se venden de cara á cea de Noitevella. Esta é a típica uva de Navidad, é a Ledo, ten pepita, depois temos a uva blanca que ven de Italia, que esta é sin pepita, temos a rosada que ten menos éxito porque é bastante grande e tamén ten pepita. De la blanca, la que más me gusta. Y si es más pequeñita, mejor. Claro, para no atragantarse. Eu compro sin as pepitas, polos nenos. Porque despois hai que andar a quitarlles, así que xa ao máis práctico. En canto aos prezos, están as tradicionais a partir de 3 euros por kilo e soben ata os 5 euros as variedades máis grandes ou sen bebida. Se nos imos xa buscar as que veñen peladas en envases individuais, toca pagar máis dun euro por cada un. Con todo, a maioría prefire pasar o traballo de contalas, unha uva por cada unha das badaladas. Pois poñen por kilo, tamén depende do cliente, do que queira. Hai veces que máis ou menos para ciertas personas, canta lle podría chegar, eso depende do cliente, do que exija. Levo por racimo, porque despois as que quedan cómense. E para os que non lles gustan as uvas, pero queren seguir a tradición, hai alternativas sen sair da froitería. Podemos acompañar as badaladas con arandos, mandarina, frambuesa ou olivas.